Onte víamos a Alberto Núñez Feijóo levándolle flores á tumba de Castelao, e o que lle pedimos desde Queremos Galego é que en vez de facer declaracións de amor cínicas á lingua e á cultura galega, pois que desenvolva accións en favor da lingua e da cultura galega. É curioso que estando no 125 aniversario, por exemplo, do pasamento de Castelao, lle leve flores á tumba, pero que non faga nada como presidente da Xunta para que a súa obra pictórica saia dos fallados, para que a súa obra literaria ou ensaística se coñeza, para que se coñeza a súa figura e para que a lingua que ele utilizou de forma monolingüe e que tamén defendeu nos seus textos, pois que teña unha vida normal na súa propia terra. Por tanto, é un día das letras para festexarmos, en lugar de dúbidas, o feito de que teñamos unha lingua que existe, pero tamén unha data para reivindicarnos que haxa medidas a favor do noso idioma por parte do actual goberno da Xunta, porque nos 2 anos que leva Núñez Feijóo como presidente da Xunta aínda non houve a primeira medida gobernativa en defensa da nosa lingua, nin a primeira, e a restra de medidas en contra no ensino, na administración, nos medios de comunicación, na xustiza, é demasiado longa. Crees que este tipo de manifestacións inciden na necesidade da defensa do galego? O que sabemos tamén que o Partido Popular non agardaba este tipo de movilizacións, nin as do ano pasado, desas movilizacións a Santiago de Compostela, nin as concentracións expansivas que estamos a desenvolver hoxe en Galiza, ao longo e largo de Galiza, uns 60 actos. Non o agardaban, e non lle saen as contas, porque eles o que esperaban era que houbese un pobo abúlico que dobrase a cabeza e que non fixese nada para defender a súa lingua. Estánse encontrando con milleiros de persoas sensibles e conscientes que utilizan o galego no día a día, que saen á rúa para defendelo, pero tamén con falantes de castelán, que din, non, eu podo falar castelán no meu día a día, hablo castellano, pero non quero que ataquen el gallego, non? É un fenómeno que a eles lle está rompendo un pouco a súa aritmética electoral. É o que explica tamén que, por exemplo, en cidades como Santiago de Compostela, Conde Roa, que non é desde logo nada galeguista, non? A súa página web está monolingüe en español, é un señor que nas intervencións públicas, pois, en fin, é raro que utilice o galego, un señor que mesmo chega a propor que se gaña a alcaldía os nomes das rúas de Santiago de Compostela sexan bilingües, en plan Calle del Villar, e, no entanto, debido a esta presión social, que tamén se nota moito en algunhas cidades como Santiago, a súa campaña pública é monolingüe en galego e mesmo galeguizou o nome, como este seco en Galicia Confidencial. E, efectivamente, iso é por algo, iso é tamén porque ven a presión social e que non están todo ben vistos que saquen a careta de vez, a careta galegófoba, que é a careta é galeguista e debaixo que encontra unha política galegófoba de retroceso pola vía dos feitos da oficialidade do noso idioma. Pero aínda hai futuro entón co idioma? O galego non podemos autoenganarnos, está nunha situación crítica, estáse producindo en ámbitos que parecía que estaba consolidado o seu uso, estáse producindo retrocesos, a caída de falantes é alarmante, non? É unha caída de falantes que non lle pasa a ningunha outra lingua do Estado español con algún rango de oficialidade. Non lle pasa ao español, non hai dúbidas, non lle pasa ao catalán, non lle pasa ao vasco, non lle pasa ao aranés, e si lle pasa ao galego. Por tanto, hai motivos para a alarme e para a preocupación. Agora ben, non estamos nun punto de non retorno. Aínda, se a sociedade se move e os poderes públicos, desde todos os poderes públicos, o goberno central, os concellos, as diputacións, mais sobre todo a Xunta de Galiza, desenvolven políticas en favor do noso idioma, a historia, podemos escribir a historia da revitalización da nosa lingua. A batalla non está perdida.